a todos e a todas. Estamos na óptica Jalé da Rúa, acompañados do seu gerente. Presentamos o Plan BEO que consiste fundamentalmente en que todas aquelas persoas de 16 anos ou menos teñen a posibilidade de acceder a un bono de desconto de 100 euros en todas as ópticas da provincia de Ourense e todas as ópticas de España. En concreto, en Valdeorras as 4 ópticas están adheridas, calquera familia, calquera persoa de 16 anos ou menos que teña problemas pode acceder a este bono de 100 euros de desconto na adquisición tanto de lentes como de lentillas. Xa levamos na provincia de Ourense desde que empezou a campaña 1.540 persoas beneficiarias deste programa. Para o Goberno de España é moi importante chegar a todas as familias porque todos os nenos e nenas teñen dereito a ver ben, e precisamente onte foi o Día do Libro e era un momento de ler ben e con garantías. Son 51 ópticas en toda a provincia e o Goberno está comprometido con axudar as familias que poden estar pasando algún momento económico delicado e a todas as familias porque sempre é importante. Hai que pensar que as persoas de menos de 16 anos están en ese momento accedendo están percibindo que ven menos, pois ahora é a oportunidade de acceder con máis facilidade e a menor custe a esas lentes e esas lentillas. Así que animo a todas as familias de Valdeorras que vayan a calquera óptica de Valdeorras que poderán disfrutar e beneficiarse deste desconto de 100 euros que impulsa o Goberno de España e o Ministerio de Sanidade.